Susana Pedreira, corazón, a canto dis que cobras a hora de terapia? A nada que o intentes, estou segura de que me sales máis barata que a psiquiatra, entonces empeza a plantexarte semellante cousa. Bo día a todas, bo día a todos, canta xente amiga e querida entre o público, bo día mamá, bo día miña filla Lola, bo día a todos. Hai uns anos, poucos, porque ben vedes que son prácticamente un adolescente, un xornalista home, querido, coñecido e moi recoñecido, un xornalista talentoso, morreulle a súa avoa. A súa avoa era unha señora moi maior que de xeito natural pois lle chegou a súa hora e morreu. A súa avoa non era unha persoa conocida, pero, bueno, supoño que sabedes, e se non sabedes digo volo eu, nos últimos anos nos xornais estáse recuperando un xénero que antigamente se facía moito e deixará de facerse, pero agora está en pleno auxe outra vez, que son os obituarios ou necrolóxicas, que se fan prácticamente de todo o mundo, non? Entón, como se fan de moitísima xente que non é coñecida, pois alguén me dixo, por que non chamas a este periodista tan coñecido, recoñecido, talentoso e lle dis que facemos un obituario da súa avoa? Entón, chameino realmente, e a verdade é que, vos digo a verdade, que sentín, porque esas cousas síntense, que estaba super agradecido ca miña chamada, emocionado, e me dixo, que ben, María, pois sí, claro que sí, que hai que homenaxear a miña avoa, e eu dixenlle, se queres escribilo ti, non, eu estou con isto do enterro, tal, escribilo ti, confío plenamente en ti, que ben e tal. Entón digolle, pois xenial, contame un pouco a vida da tua avoa, dime quen era, que fixo, e entón de repente fixose como un silencio no teléfono. E eu digolle, sigues aí? E dime, sí, sigo aquí. E notei un suspiro de agobio. E entonces dime, María, sinto, é que non teño nada que contar da miña avoa, é que non fixo nada importante, é que tuvo unha vida, creo que non hai nada que contar da súa historia. Vino tan agobiado e non era un momento de que estivera agobiado o home, entón dixenlle, non te preocupes, ánimo co que tes por diante, falaremos noutra ocasión e tal, e colguei o teléfono. Colguei o teléfono, pero, por suposto, non apaguei a miña batidora mental, porque eu son así, teimuda, entón eu, o primeiro que pensei é, esta señora, fijo que asesinou alguén, ou ten un pasado oscurísimo, que eu teño que averiguar, polo menos para sabelo, e tal. Entón, preocupeime de saber un pouco da vida da señora, que fora unha señora maravillosa, queridísima pola súa familia, que tivera unha prole enorme de fillos, o sea, imaginádevos o que había que contar desa señora, non? Entón, a min, eso que parece unha anécdota, serviume para algo valiosísimo. Mamá, por favor, deixa de chorar. Está chorando desde o principio e non podo deixar de mirar para ela. Serviume para algo valiosísimo. Serviume para saber que é o que pinto eu no xornalismo. Porque eu hasta aquel momento facío de forma natural, salíame natural e intuitivamente, pero non sabía poñerlle palabras ao que facía. Ben, pois é o que fago, que afortunadamente neste momento da miña vida coincide ademais co que me gusta facer, co cal é un privilexio, unha sorte, e o que fago basicamente é ver historias ali onde parece que non hai nada que contar e onde parece que todo foi normal e corriente. Non, eu creo que sempre hai unha historia, o título da miña conferencia, que por certo o puxo Susana Pedreira, é que non hai ninguna historia mala. Estou plenamente convencida desto. Aquí, neste teatro, hai tantas historias como persoas, ou atreveríame a decir que o doble e o triple de historias, porque realmente todos temos moitas vidas á vez e casi todas merecen ser contadas. Ben, pois unha vez que vos podo decir a que me dedico, diredes, e como se fai isto de contar historias e tal, que son así moi romántico? Isto é moito máis mundano do que parece, non? Eu o primeiro, porque non levo tantos anos contando historias e despois explicareivos por qué. Eu empecé a contar historias realmente cando cheguei á cidade de Pontevedra no ano 2015, despois de nacer a miña segunda filla. E ao principio, bueno, eu atopaba moitas historias na cidade, efectivamente, pero eu, que son unha persoa de aldea, que son de Rodeiro, dun municipio do interior da provincia de Pontevedra, son moi consciente de que o rural de Galicia está agonizando e nel hai moitísimas historias en vías de extinción e eu sentíame coa obriga moral de contalas. E a parte é que me parece divertidísimo. Entón, os primeiros anos o que fixen, que foi maravilloso, ahora fago a veces, pero fago menos, teño que recuperalo. Collía o coche e aleatoriamente decía, pois hoxe por aquí, íbame a sitios. E aseguro-vos que absolutamente en todos os sitios que iba,
me atopaba historias. Iso sí, unha recomendación por se alguén o quere facer. Craso error o que facía eu de irme sola polas pistas. Non, hai que ir sempre detrás dun panadeiro ou dun pescadeiro. Eles son os que saben por onde hai que meter o coche sin rascalo. Básico. É certo que metendo coche e tendo pequenos accidentes cheguei a sitios maravillosos. Acórdame, por exemplo, dunha aldea no municipio da Lama que cheguei, bueno, basicamente parei nesa aldea porque metín o coche nunha pedra, fixo así e dixen, aquí hai que parar. Parei e ali me atopei, resulta que esa aldea foi tomada nos anos 80 por unha comunidade hippie que sigue ali na Lama, o sea, eles viven ali. E é unha aldea na que hai animales de todo tipo porque eles non matan nin as moscas. Así mo dixeron, aquí non se pode matar nin unha mosca. Efectivamente, nas casas había moscas a porrillo. Bueno, foi unha reportaxe maravillosa, non? Pero, bueno, as historias, como decía, están nas aldeas, están nas cidades. Podemos poñer miles de exemplos de cousas que me teñen pasado. A Lama é un sitio especialmente fascinante para as historias. Eu acórdome, vou vos a poñer só o exemplo dun día para que vexades a cantidade de historias que poden... Onde está o cronómetro ese que decides que hai? Eu... Xuro que non o ves. Ai, na pantalla, perdón, sí. Como vou ver historia se non vexo nin o cronómetro? Por favor. Bien, vale, pois vou vos a poñer un exemplo de un mesmo día na Lama para que vexades a cantidade de cousas que lle poden pasar a un xornalista local, que, por certo, reivindico o xornalismo local, é o mellor sitio para contar historias. Con permiso de grandes xornalistas que hai aquí, como Ana Vos, hai que estar, claro que estar, as mulleres xornalistas, sobre todo, temos que estar en todos os sitios e, por suposto, que hai que ir ás guerras e hai que estar en Gaza, donde, por certo, o Estado xenocida de Israel non nos deixa entrar. Hai que estar en todos lados. Pero tamén hai que estar na letra pequena da vida, porque é maravillosa. E iso, non me vou polas ramas, vou a contar un simple día. Mira, de un día marchei á Lama porque me falaran dun señor que era carteiro, hai un montón de anos, carteiros naqueles anos tremendos no que as cartas tiñan moitísima importancia, porque a Lama é un concello onde emigrou todo o mundo. Todo o mundo se foi a México, a Brasil, non? Entón, era importantísimo os carteiros porque traían as cartas da esperanza, as cartas da emigración, non? Entón, este señor era un carteiro moi especial. Era un carteiro moi especial, primeiro, por unha cousa, porque sabía ler. E había moi pouca xente que soubera ler. Entonces, el, cando viñan as cartas de emigración, líallas ás persoas, non? Por exemplo, aos pais que os seus fillos se foran se cadra para non velos nunca máis, non? Líallas cartas. E este señor facía unha pequena trampa. Cando as noticias que viñan de México eran moi malas, el cambiabas un pouco, variabas, non? En vez de poñer, estou morrendo de fame, isto é horrible, pensei que a emigración non era así, pois poñía, bueno, me va máis ou menos bien, creo que voy a mejorar, tal. E o mismo facía que as noticias que salían de aquí, non? Os pais contaban penurias, o mellor era, pois, morreu a tua nai, el dulcificaba un pouco, non era exactamente mentira, ou, bueno, un pouco sí. Tal, eu fui a Lama na procura dese señor, atopeino, contoume esa historia maravillosa nunha taberna que tivera antiga, estivemos os dous ali falando, pero é que ao salir dai, ao salir da Lama, eu xa iba con esa historia, non? E parei, decidín parar, así, por parar, nunha aldea da Lama, porque me contaron que nesa aldea, que creo recordar que se chama O Peso, non estou moi segura, pero creo que sí, houve un conde, que non foi conde, ni moito menos, pero lle chamaban o conde de Cabanelas, e este home, pois, restaurou toda a aldea, grandilocuentemente, o sea, que lo é tremendo. Eso hai que velo, e de velo. E fixo, ademais, unha cousa que é unha pasada, que son unhas escolas que se utilizaron no seu día, que ahora mismo están abandonadas, pero ali había unha historia fascinante, non? Bueno, pois resulta que tamén levaba xa ese reportaje desas escolas, desa aldea e tal, pero é que resulta que ali na Lama, imaginadvos todo isto no mesmo día, na mesma mañá, o sea, isto é así. De repente, unha das señoras, unha das veciñas amables, porque no rural solo hai veciñas amables, é increíble, o sea, é maravilloso. Algúns veciños tamén, pero sobre todo veciñas. Unha das veciñas que se brindou a acompañarme a ver as escolas chamábase Pilar. Entón eu entrei na casa de Pilar e Pilar tiña televisión a toda pastilla. Entón digo eu, carai, Pilar, gustache ver a tele? Dime, non, muller, non me gusta ver a tele, pero é que mira, vouche explicar. Resulta que ardeu Notre Dame, ardeu a catedral, sabes? Digo, ai, sí, que sei. E eu traballei aí. E digo, como? Efectivamente, Pilar ali na Lama de repente conectábame totalmente coa actualidade. Bordara mantéis na Catedral de Notre Dame, conocía perfectamente como era a catedral, coñecía, estaba vendo o incendio e recoñecía absolutamente todo, púdome contar como era a vida ali dentro. Se imaginadevos que conexión ca actualidade. Isto que vos estou contando, xúrovolo, non é ninguna casualidade, isto pasa diario.
Pasa a diario. E por que pasa? Por que me pasa a min e por que non lle pasa a outros? Porque certamente a outros non lles pasa. Vale, pois non vou descubrir nada novo, dígovolo de verdade. Isto non é unha cuestión nin de talento, nin desa sensibilidade que todo o mundo cree que teño para ir buscando historias polo mundo. Non, non. Porque eu dixenvos antes que levaba contando historias dende o ano 2015, pero que resulta que eu son xornalista desde hai 23 anos. E só levo contando historias que me gusten hai uns anos. E por qué? Se eu, en esencia, son a mesma xornalista antes que agora. É verdade que a experiencia me pudo dar unhas as máis grandes, non? Pero, que pasaba antes comigo? Por que non as vía? E vou explicar por qué. Eu non as vía, como lle pasa, creo que a gran parte dos xornalistas de hoxe en día, porque non tiña as condicións laborais e o benestar laboral necesario para velas. Isto é unha cuestión de benestar laboral. Ninguén pode ver historias cando se ten que preocupar, como lle pasaba a unha gran amiga xornalista talentosísima que tuvo que deixar o xornalismo e sacarse unhas oposicións a profesora porque un día chamoume e díxome: María, tengo que controlar se me saco unha lata de Coca-Cola porque non llego a fin de mes. Esta é a realidade da maioría dos xornalistas, vale? Precariedade laboral e falta de algo valiosísimo para exercer calquera profesión. Tempo. Non hai tempo de quedar coa xente, non hai tempo de escoitar. É imposible facer así xornalismo. Esa é a clave de por que ahora brillo, por que estou, e digo así, xa morreron as miñas avoas, podo decilo, estou vivindo a miña idade de ouro do xornalismo, vale? Porque teño benestar laboral. Antes non o tiven, e vou empezar falando por eses anos, que dei en chamar os anos escuros da miña vida, vale? Traballei durante moitos anos con xefes que non confiaron en min, vale? Que necesitaban cronometrar todo o rato e radiografiar onde coño estaba María Hermida, porque aquí non está sentada enfrente mía e non la veo. Xefes, por certo, sempre homes, vale? Entón, cando escribes así, cando escribes ca bota na cara pegada todo o rato, é imposible que vexas ninguna historia. No ano 2012 foi o mellor ano da miña vida porque naceu a miña maravillosa filla Lola, que está aí sentada, a miña filla maior. Foi maravilloso. Foi maravilloso o ano 2012 porque eu descubrí moitísimas cousas. Descubrín a maravilla de ser nai e descubrín tamén o que fixera a miña nai por min, que creo que hasta ese momento non lograra valoralo. Gracias, mamá, porque foi increíble. Pero despois do ano 2012, veu un ano terriblemente durísimo, 2013. Foi horrible, foi un ano terrible. A miña filla era pequena, a miña filla, naquel momento, por certo, o meu home era xornalista e tiña unhas condicións laborais todavía moito máis precarias que as miñas, con todavía moitas máis exixencias, que lle levou a perder a súa saúde mental, por certo, e entón prácticamente non me podía axudar a nada, non é que non quixera, é que non podía, literalmente. Entón, eu levaba a miña filla comigo, busquei unha gardería ao lado do periódico e pedín que ás 7 da tarde pudera ir a recollela. Ás 7 da tarde, despois de deixala pola mañá, de ter a miña filla todo o día, de ir en contra de todos os criterios estes da Xunta que di que máis de 8 horas un niño fora de casa, tal, non sei que. Bueno, pois a miña estaba ali, era como un mobiliario máis da gardería, realmente. Bien, pois, nesa época, e teño que contalo aquí, porque é que é de xustiza que o conte. Estoume liberando á vez que o conto. Eu recordo escribir nesa época. E todas as tardes, cando se acercaban ás 7 da tarde, non? Cando ás 7 da tarde a gardería realmente pechaba. Ali só quedaba a miña Lola. Vale, pois sobre as 6 da tarde, todos os días, invariablemente, se me pedía algunha tarefa extra. Que eu sabía que iba a facer que chegara tarde a gardería. Chegaba todos os días tarde. Gracias a outra mullera que coidaba a miña filla, que me esperaba con cara de circunstancias e canena na porta xa. Todos os días eu recordo sobre as 6 da tarde agarrotarse as mans de tal maneira que non me iban polo teclado. Agarrotábanse as mans, agarrotábase o cerebro e agarrotábase o corazón. Así non se pode buscar ninguna historia. Quero cortar as venas con casi todo o que escribín naquel momento. E se non caí máis, e se brillei nalgún momento nesa época, foi, e vou abrir aquí outro melón, gracias a ter ao meu lado a unha figura clave no xornalismo, que son os fotoxornalistas. E naquel momento tiño ao meu lado unha persoa que está sentada que se chama Carmela Queijeiro, que é unha fotoxornalista amiga que buscaba as historias por min para que eu brillara nun momento da miña vida que de non ser por ela caería moito máis do que caín. Vale, gracias a ela
por certo, non é ninguna casualidade que Carmela sexa unha muller. Non é casualidade. Ben, pois, gracias a eso, puden sair adiante, non sin peaxes, porque todo ten peaxes nesta vida, ben? Pasou o tempo, cambiaron as condicións laborais, cambiaron, cheguei a ese benestar, non? E, de repente, de xeito natural, María Hermida empezou a brillar, empezou a ser un exemplo, e os meus xefes empezaron a mandar correos e volvéndose tolos, dicindo, quero que hagáis as historias de María Hermida, tal, non sei que, unha tolemia total, que me chegou a abrumar, por certo, tamén un pouco, pero pois realmente encontreime a mí mesma, non? E vou a poñer unha metáfora e, por favor, pídovos que me gardedes o segredo, porque isto seguro que é motivo de despido laboral por algo de riesgos laborales ou recursos humanos ou algo, non sei o que, pero seguro que vai encontrar algo, por favor, que quede entre nosotros, que estamos en familia. A metáfora máis grande do meu benestar laboral, dígovolo, eu sou unha persona que, por xenética, teño moi mala circulación, teño herencia de pai e nai de moi mala circulación, entón teño sempre os pés conxelados, ahora mesmo teño como cubitos de xeo. Vale, e con los pies fríos non se piensa bien, lo canta pereza. Ben, pois eu agora mismo, desde hai uns anos, teño unhas pantuflas no periódico. Póñome todos os días as miñas pantuflas e escribo en zapatillas. E iso non sabedes a confortabilidade e a seguridade que me dá en mí mesma, ser capaz de chegar ao periódico cunhas pantuflas. Eso sí, sácomas cando chama alguén á porta, non vayades a pensar tampouco que tal. Ben, vos pensaredes se todo isto que estou contando é así como unha visión romántica e, bueno, se a miña empresa lle renta todo isto, non como din os novos agora, me renta, se lle renta todo isto. Xa vos digo eu que sí que lle renta. Primeiro, porque senón non me deixarían facer, eso para empezar. E segundo, porque ahora mismo teño datos que me dan seguridade en mí mesma e datos de audiencias, datos de visitas. As miñas noticias, e vou non decir aquí, xa digo, morreron as miñas aboas, podo gabarme sin problema, son das máis leídas prácticamente sempre. Teño noticia, o sea, teño historias que contei que tuveron 700.000 visitas, que é como se te lera toda a Coruña e toda a Vigo a vez, vale? Non parece pouco, non? Entonces, por suposto que é rentable, por suposto que lle renta ás empresas ter persoas que poidan exercer ben o seu traballo. E eu, canto máis estou cas miñas fillas, canto máis me podo ir ás 3 da tarde, por certo, voume ás 3 da tarde casi todos os días para a miña casa, son xornalista e non creo que traballe, nin produzca, nin sexa menos rentable que a ninguén que este moitísimas máis horas. Entón, sí se pode. O que pasa que contáronos ao revés a película. Non é si quieres, puedes. É si puedes, si te dejan, quieres. Bien, ese é o tema. Entón, canto máis tempo libre tes, máis che veñen as historias a ti, máis ganas tes de contalas e máis atención poses todo o que te rodea. Eu recordo un día que iba no tren cara a Vilagarcía, porque agora vou e veño no tren, gracias Pedro Sánchez, isto é maravilloso, el tren gratuito. Hai que decirlo. Non podo decir outra cosa. Lo del tren gratuito se lo agradezco a quien sea. Ben, pois eu iba no tren para Vilagarcía e ao meu lado iba unha rapaza, non? Se eu fora cansada, agobiada, de mala hostia cos meus jefes, ni de coña me poño a falar ca muchacha que teño enfrente, pero bueno, ou sí, porque eu falo con todo o mundo. Pero bueno, coñecín ese día a Lavinia e quero contar a súa historia porque quero que, porque ademais ainda teño tempo, quero destacar como as historias hai que cocelas a lume lento e por eso é tan importante o tempo. Porque esas prisas, ese frenesí, ese furor co que vamos agora mesmo, vai en contra da esencia pura do xornalismo. Ben, entón, para cocer, vou vos explicar, eu coñecín a Lavinia neste tren e, bueno, empezamos a falar, a verdade é que empecé a falar con ela, vou volo decir así, asaltei, na hora que digo, igual fun hasta un pouco bruta, non? Porque eu vin ali a Lavinia enfrente, era unha chica rubia, con uns dentes blanquísimos, tal, e de repente dixenlle, que guapa eres. O sea, es que me obnubiló, o sea, foi unha cousa tremenda, es que era perfecta. Digo, Dios mío, tal, non sei que. Entón, ela de repente dime, sí, e digo, e eses dentes tan blancos que tes. E entón, fíxome gracia porque me dixo, non te fíes, me costaron mucho dinero. E empezamos a falar por aí, non? E entón, Lavinia era rumana, falaba perfectamente español e empezoume a contar a súa historia, empezoume a contar que viñera a Galicia con 18 anos, ela sola, a España, perdón, non a Galicia, que acabara vindo a Galicia, que acabara traballando como cantante de orquesta, que ela cantaba ópera en Rumanía e que veu aquí e que entrou no mundo das orquestas.
Eu, nese momento, empecé a enternecer con Lavinia dunha maneira porque me imaginaba rumana, 18 años, sola en España e traballando no mundo da orquesta, telita, con Lavinia. Ben, fixenlle unha primeira entrevista a Lavinia e falamos do seu mundo da orquesta, falamos de que se presentaba un concurso de unha cousa que non sei como se chama ahora mismo, pero era como en bikini e músculos, bikini e músculos, era así tal, e falamos de eso e tal. Eu sabía que a historia de Lavinia tiña moitas máis capas, pero non era o momento. Non era o momento porque Lavinia e eu ainda non tiñamos complicidade, confianza, non podíamos contar ainda a historia de Lavinia, non? Eu fixenlle como 3 entrevistas máis a Lavinia, unha vez porque se foi a Valencia e triunfou non sei que, outra vez por non sei canto, e pasados 2 ou 3 anos de eu seguila polo Instagram, de seguírmela a min, de felicitarnos as festas, de tal, despois de todo eso, un día, sentadas, sentadas nunha cafetería de Pontevedra, durante 2 horas de charla, Lavinia contoume a súa verdadeira historia. Lavinia contoume como, con 16 anos, ela era unha nena nunha familia ultra relixiosa de Rumanía, unha nena a nena perfecta, cantante de ópera, boa estudiante, que nunca rompera un plato. Lavinia ligou por internet con un chico español maravilloso, un mirlo blanco, que foi a vela a Rumanía. E ese chico violouna. Lavinia non podía quedarse sendo unha muller violada en Rumanía, o sea, nadie o iba a aceptar, nadie iba a entender, e Lavinia colleu o primeiro, pediulle cartos ás súas amigas e colleu o primeiro avión que saía para España e chamou a súa nai desde o aeropuerto: mamá, viajo a España, me pasou isto. A súa nai non pudo detenela, veuse a España e pasáronlle cousas tremendísimas. No mundo da orquesta, Lavinia tuvo que deixalo porque era demasiado guapa, demasiado boa persona e abusaron dela por todos lados. Ben, pois Lavinia entonces si estaba preparada xa a pasar a todas as fases, era unha muller empoderada e podía contar a súa historia. A historia de Lavinia leva ahora mismo na Voz de Galicia casi 1 millón de visitas. É unha barbaridade para un medio, un periódico generalista. As que estades tal, sabedelo, é dificilísimo. Ben, esa historia non é rentable para o meu xornal? Eu creo que sí. Esa historia sirve para algo máis que para contar a historia de Lavinia? Eu creo que tamén. E aí entronco con outra cousa que vos quero contar. Hai xente que cree que contar historias humanas só sirve como prácticamente cotilleo. Ben, de feito, eu teño unha filla na casa, unha filla pequena, que ela define o que fago eu como: mamá, tú lo que haces é meterte en la vida de gente que está tan tranquila. Un pouco deso hai, é verdade. Pero, mirad unha cousa, o xornalismo que se fai con historias humanas se cadra conta as historias de outro xeito, pero sirve, sobre todo e ante todo, para facer xornalismo social, para reivindicar e para poñer no foco cousas que deberían estalo e que moitas veces non vemos. Eu conto historias de mulleres migrantes, conto os problemas brutais que hai ca vivenda, conto un tema que a mí me apaixoa e que é un dos temas dos que máis me gusta escribir, e é a discapacidade. Como as persoas discapacidades están intentando moverse neste mundo no que non tendemos a mirar para o que está ao lado. Ben, hai uns anos tamén un xornalista, tamén home, por certo, que me dixo, ao fío desto, de se sirve para algo ou non este xornalismo de historias humanas, que me dixo: bueno, María, é moi bonito isto que ti faz, porque é un periodismo riquiño, non? E a mí ao principio non me pareceu mal, pero, de verdade vos lo digo, a dose de paternalismo que había nese riquiño se la podía meter por donde quisiera, porque vos digo, mirade, as historias que conto a maioría son puñeteros coitelos a conciencia da xente. E xa que o tema da discapacidade é un tema dos que me apaixoa, vou-vos a traer aquí a historia de unha muller que contei e que vos me diredes se serve ou non para reivindicar cousas. Unha das putadas máis grandes que che pode pasar nesta vida, hai moitas, pero unha das putadas máis grandes é a parálise cerebral. A parálise cerebral é un putadón. O teu cerebro prácticamente funciona moi ben nalgúns casos, e tes un corpo que non che fai nin puñetero caso. Non anda, non fala, non fai absolutamente nada, non te pode entender ninguén, é terrorífico, vale? Hai moitísima xente con parálisis cerebral que ten unhas mentes brillantes, talentosísimos. Por favor, Diana, Susana, traede a alguén con parálisis cerebral a falar aquí. Eu coñecín a Rosa Meis, que é usuaria de un centro de persoas con parálisis cerebral, de Amencer, coñecina, e
E Rosa contoume, despois tamén de coñecela varias veces, volvemos ao mesmo, tempo para facer as cousas. Un día Rosa contoume que naceu nunha casa humilde, ou por que non decilo, nunha casa pobre dunha aldea da comarca de Pontevedra. E Rosa non andaba, non falaba, era unha criatura que seus pais lle falaban en tono de lástima total porque non podía facer nada, non do que facían os seus irmáns. Rosa tiña varios irmáns, maiores, pequenos, e Rosa, a súa mente estaba perfecta, pero nadie se daba conta diso. Entón, Rosa sufría moitísimo cada vez que os seus irmáns marchaban para a escola e ela se quedaba na súa casa, porque ela non podía ir a ningún lado. A Rosa, os seus pais non puderon mercarlle unha silla de rodas hasta que cumpliu 21 anos. E o seu irmán, isto non pasou hai 50 ou 60, non, si, 50 si, 30 ou 40 anos. Rosa ten agora 50 e pico anos e anda por Pontevedra diariamente. Non puderon comprarlle unha cadeira de rodas nunca. Entón, tuvo que esperar a que o seu irmán maior tivera o primeiro soldo para que lle comprase unha cadeira de rodas. Hasta entón, a Rosa, a súa nai, arrastraba pola casa nunha silla da cociña. Entón, Rosa non saía da casa. Aprendeu a ler gracias a un cuñado que lle enseñou a ler, un cuñado que foi o seu anxo da garda, enseñoulle a ler. Rosa viviu unha vida fascinante gracias aos libros e gracias a uns cascos e a un Walkman que lle regalaron, no que ela poñía música a todo volumen para abstraerse e pensar que aquela vida que tiña non era tan terrible. Rosa hoxe é unha muller felizmente empoderada que vai por toda España a congresos de persoas con discapacidade, reivindicando o dereito das mulleres discapacitadas a cousas como a sexualidade ou a que lles pregunte siquera lles fagan a pregunta de se lle gustaría ser nai. Vale, eu contei esta de Rosa. Ese periodismo riquiño? Pois ao mellor, porque eu fui riquiña con Rosa. Obviamente non cheguei como un elefante nunha cacharrería, pero estamos nunha mesma historia reivindicando a pobreza, reivindicando a importancia do estado de bienestar e reivindicando a importancia de que a cousa pública rescate as familias sen recursos. Estamos reivindicando a vida das persoas e os dereitos das persoas con discapacidade, particularmente das mulleres. Así que, bueno, se ese periodismo riquiño, viva o periodismo riquiño. Gracias. E como non hai historia mala, e eu defendo totalmente iso, a miña tampouco é. Non sería nada honesta conmigo mesma, nin con vos, pero sobre todo conmigo, se eu non falara aquí de algo que é sustancial na miña carreira xornalística, pero tamén na miña vida. E é a relación que vexo eu entre o xornalismo e a saúde mental. Ou, mellor dito, a falta de saúde mental. Ao mellor, por cuestión xenética ou por as vivencias que tiven, eu era unha persona propensa a ter problemas mentais. Pero estou convencida, polo que vexo no meu entorno, con persoas moito máis estables emocionalmente que a min, que hai unha relación directísima entre o xornalismo e a falta de saúde mental. O estrés, a tensión, o feito de estar nunha profesión que é continuamente unha montaña rusa e a precariedade laboral, a precariedade, onte falaban algunhas compañeiras cando estábamos ceando, non? De como sufrían problemas mentais cando non chegaban a fin de mes, sendo xornalistas. O sea, isto é así, hai que contalo. Ben, pois eu sou unha persoa con recurrentes tratamentos psiquiátricos, non me doen prendas en decilo, se eu viñera aquí cun bastón e me vixe descoxa non habería problema, entón eu reivindico que non hai problema por contar que vas ao psiquiatra. Rompamos os tabús, non? Entón, creo que temos a obriga de facernos mirar. Estamos na profesión máis bonita do mundo, a única que che permite vivir miles de vidas á vez, verdad que sí, compañeiras? Vives un montón de vidas á vez, pero está acabando ca nosa saúde mental. Hai que facer algo con isto. Eu asegúrovos que desde que teño mellor benestar laboral, tamén teño mellor benestar emocional. Entón, este é un tema, un melón importante. Ben, pois,
creo que a única solución para seguir facendo isto que nos gusta sen deixarnos polo camiño a saúde mental e que podamos vivir desto é reivindicarnos todo o tempo. Algúna compañeira aquí onte decía que estaba cansada. Non estou cansada, eu quero loitar todo o rato. E creo que teño a obriga de facelo agora que estou ben, agora que cheguei a un momento doce do xornalismo, agora que me atopei, por certo, vou reivindicar aquí con xefes, homes neste caso, que entenden perfectamente o meu traballo, que non o cuestionan e que confían plenamente en min, é máis, confían máis en min do que eu confío en min mesma moitas veces, e iso é maravilloso. Neste caso son homes, pero teño que dicilo así tamén, confían en min. E tamén axuda e moito a reivindicarnos compartir a vida, como no meu caso, cunha persona que confía totalmente no meu talento, que a pon por encima do del, que renunciou. O meu home renunciou á súa profesión por cuestión de saúde mental, pero tamén para que brillase eu máis, e conseguiuno. Entón, reivindiquémonos a diario, reivindiquémonos de todas as formas posibles, reivindiquemos que é importante estar nas guerras, pero que é importante estar nas tabernas das aldeas, que hai que contar as historias e que o xornalismo local é maravilloso para facelo mirando os ollos da xente. Se miramos os ollos da xente, se saímos a contar historias, nunca, absolutamente nunca nos vai a sustituir ChatGPT. Nunca, é imposible que faga. Se nos dedicamos a cortar e pegar, eso xa é outra historia. Pero os xornalistas de verdade, o 99,9% haberá algún zángano que sí, pero non queren cortar e pegar, queren buscar historias, pero necesitan condicións para facelo. Vale, pois cando chegamos a este punto, cando estamos aquí, é porque estamos xa liberadas, entón temos que ter a forza para reivindicarnos. Eu intento facelo de forma transversal, a través de todas as facetas da miña vida, criando fillas fortes, protestando todo o rato, deixando de firmar cando me censura unha páxina, que a veces pasa, protestando todo o rato. Aquí está un dos meus xefes e sabe perfectamente, protesto todo o rato. Vivo enfadada, non pasa nada, hai ratos no día para estar enfadados e rato que non. E fago tamén moitas veces facendo cousas que molestan a moitas e moitos colegas de profesión, e vou contar unha delas. Mirade, cando eu suco unha historia, isto non me pasa un día ao ano nin dous, isto pásame prácticamente todos os días, e por eso agora milito nesta posición que teño eu, que moita xente non entende. Isto pásame prácticamente a diario. Eu saco unha historia, eu saco a historia de Rosa Meis, eu saco a historia de Lavinia, eu falo de xente como esta temporada, douseme, por exemplo, direivos que teño tanto privilexio ahora mismo que, ademais de tempo, teño liberdade para escoller os temas dos que escribo. É algo increíble, increíble. Pois últimamente douseme por escribir dos problemas da vivenda, non? O sea, intento conectarme ca actualidade. Non, pero empezando por abaixo, a mí interésame moito a xente pobre, interésame, encántame. Digo así, sinceramente. Os ricos me dan pereza, me dan mucha pereza. Entón, móvome moi ben nese ambiente de contar o que pasa, non? Entón, últimamente deuseme por ver onde vive a xente que non é capaz xa de acceder a un piso, que hai un montón de xente que non é capaz de acceder a un piso, e entón, onde viven? Por exemplo, atopeime a señores maiores que levan 15 anos vivindo en pensións que, ojo, cuidado. Ben, pois eso todo pódese contar a través de historias, non? Xa me fun polas ramas. Non, ao que iba, o que me pasa todos os días. Ben, pois eu saco estas historias, localizo a un señor que leva 15 anos vivindo nunha pensión porque ten unha paga contributiva de 400 euros e claro, se lle dá para vivir, non lle dá para comer, entón vive nunha pensión de mala morte e tal. E de repente, o día seguinte, chego ao xornal e pásame unha chamada de centralita, todos os días, invariablemente. E as chamadas son sempre iguais. Hola, buenos días, que tal, María Hermida, como estás? Sempre es todo o mundo super agradable. Que tal, como estás? Jo, lo haces genial, tal, no sé qué. Mira, soy fulanito del programa de Ana Rosa y mira, es por si me puedes pasar el teléfono del señor que sacas hoy viviendo la pensión. Programa de Ana Rosa, pero fastídiame o programa de Ana Rosa, fastídiame e Horas son soles, que son os que máis chaman. Pero, sobre todo, sabedes o que me fastidia? Que me chamen das radios e das televisións públicas. Por favor. No. Entón, claro, eu antes tiraba de borrollo, pero chegou un momento que dixen, no, perdona, non che podo pasar o teu teléfono, pero ademais, encima de non pasarche o teléfono, a ti, que o pobre eres un pringado, pringada, que me estás chamando, vouche explicar por que non che paso. Non che paso o teléfono, porque no momento que eu che estou pasando o teléfono, estou lle dando un valor cero ao meu traballo. Entendes? E se eu quero
que o meu traballo sexa valorado e que me paguen ben, porque, por certo, aínda que estou falando aquí de que teño unhas boas condicións laborales, non cobro o que debería cobrar. Para nada. Para nada. Entón, bien, pois, vouche dar un meeting encima, vouche contar por que non che paso o teléfono e vouche decir, mira, eu sei que te manda chamar, os de Ana Rosa encántame porque lles digo directamente, sí, non teño problema en pasarcho, pero a única condición, dime, sin problema, que condición? Que me llame Ana Rosa. Es maravilloso, Nunca me chamou aínda, pero teño gana de falar con ela e explicarlle certas cousas, porque hai que explicalas. E hai que contar por que o meu traballo non vale cero, porque a produción estalle costando traballo a miña empresa. A miña empresa non é un ONG. E eu quero que a miña empresa me pague unha nómina cada vez máis alta. Se a miña empresa me ten que pagar unha nómina cada vez máis alta, o meu traballo ten que ser rentable e, sobre todo, non o podo regalar. O sea, ide a Mancio Ortega que regale camisetas a mango, hombre. Non? E fastídiame porque sempre escoito mesmo ao outro lado do teléfono. Bueno, es que yo prefiero ser compañero. No, perdona, estoy siendo más compañera cuando no te paso el teléfono, porque estou reivindicando este oficio, vale? Que, como dicen, é o máis maravilloso do mundo. Traía máis cousas preparadas, podíavos falar de moitísima xente, de moitísimas historias, son moi divertidas, de verdade vos digo que me divirto moitísimo, sobre todo, eu digolles unha frase que lle copiei a un compañeiro, ao meu querido Sergio, que está aí sentado tamén, unha frase que lle copiei a él e que Sergio me di, sobre todo, porque a miña mente québrase moitas veces, todo hai que decilo, e Sergio sempre me di unha frase que é maravillosa, e sempre me di, María, isto é para divertirse, e ten razón, esa é a mensaxe que lle temos que dar aos que empezan nisto. Empeza ti por divertirte, empeza ti por estar ben, porque é a única forma de facer un xornalismo que interese e que sexa insustituible e, ademais, que saque ao foco, como estaba desvendo, temas que son necesarios. Bueno, vou ir terminando, pero xa que entrei neste... Vedes a Carmela que boa como fotógrafa que se levantou para sacar unha foto, Fotoxornalistas, por favor, traede a fotoxornalistas, Susana, Diana, son imprescindibles, outros fotoxornalistas, son imprescindibles, non podemos contar as historias sen eles. Para min, cada vez que un fotógrafo me di, si eso non vou a túa previsión, que non suele pasar, cabreome moitísimo, protesto, como sempre, quero fotoxornalistas que saquen as fotos. A foto é o primeiro que vai haber de unha historia. O titular é importante, pero a foto moitísimo máis. E, bueno, vou ir terminando. E xa que entrei neste sincericidio de contarvos ata que vou en zapatillas polo periódico e que vos contei que a miña mente se quebra en moitos momentos, tamén hoxe quería compartir con vos unha cousa e quería contarvos que hoxe, ademais de coa mente así desorganizada como normalmente estou eu, tamén vos estou falando xe aquí co corazón completamente destrozado. Levo 5 meses co corazón totalmente partido en anaquiños. E iso, como sempre, é culpa dun home. Sempre. Neste caso, moita culpa non tivo, non pudo facer outra cousa. Ese home era meu pai e morreu hai 5 meses vítima de un cáncer. Eu sei que se hoxe o meu pai estivese aquí, porque estaría seguro, o meu pai diríame algo que me dixo millóns de veces e que sempre vou a recordar. O meu pai diríame, ai, miña filla, ti procura que sempre te deixan falar, porque a ti, se te deixan falar, non vas á cárcel. Bos días. Gracias, gracias. Gracias. Gracias, gracias. Son as fans, as fans. Gracias.
Gracias, gracias. Para esto, Susana, por favor. Non quero. Gracias, gracias de corazón. Bueno, María, maravillosa, brillante. Sabíamos que María conseguiría poñer o Teatro de Pontevedra en pé. Moitísimas gracias, María, e por estar así con esa forza a pesar de levar 5 meses co corazón destrozado. E se alguén lle quere preguntar algo a María, como tivemos a fortuna que nos falta unha persona hoxe no programa, podemos estirar un pouco máis a mañá, porque ademais xa se nos pasou o disgusto de que nos falte unha persona, porque creo que era imposible comezar mellor unha edición de Mulleres que opinan de sábado que con María Hermida. Alguén que quere preguntarlle algo? Sí. Ai, Ana, Moitas grazas. Moitas grazas. qué placer conocerte, Ana. Yo no te voy a preguntar nada, te voy a decir simplemente que ayer se me olvidó decir 2 cosas que siempre digo en todas las conferencias. Que el periodismo local es el más valiente que hay y es el que hay que reivindicar. Que hay mucha aura con los enviados especiales, los corresponsales, pero que realmente donde se aprende periodismo y donde hay que tener coraje y valor es en el periodismo local. Pues yo no me voy a encontrar a Trump en el supermercado. Pero tú a lo mejor sí te encuentras en la guardería, en la escuela o en el supermercado a alguien que le ha sentado mal alguno de tus artículos. O sea que soy la primera en reivindicar el periodismo local y las condiciones. Otra cosa que se me olvidó decir ayer porque me enrollé mucho es que detrás de todo premio Pulitzer hay un equipo de varios periodistas que han estado detrás de una historia durante tiempo, que no han estado publicando, han estado investigando, trabajando y han seguido cobrando. Efectivamente, Porque efectivamente. las empresas, esas empresas tienen claro que el valor no está al peso, en cuántos recorta y pega haces al día, sino en que a futuro, en invertir, en seguirte pagando para ver si sacas alguna historia. Entonces, muchísimo... Y que a veces sale y a veces no sale. Exacto. Y a lo mejor has tenido ahí un equipo de 5 personas medio año cobrando y al final te dicen, oye, esta historia no sale. Y tú lo das por bien invertido, porque no salió esta vez, pero a lo mejor sale otra. Saldrá. Y eso es calidad y no al peso. Así que, de nuevo, moitas grazas por tu intervención, de verdad. Gracias a ti, Ana. Gracias a ti, es un honor. Bueno, creo que no has emocionado solo a tu madre, sino a todas y todos, ¿no? Hoy. Yo creo que vosotros, los periodistas, las periodistas locales, hacéis también una gran labor social, ¿no? Que nos ayudáis a las personas que queremos, de alguna manera, luchar o hacer ver algún problema que tenemos en algunos momentos, ¿no? Sobre todo problemas con las administraciones, problemas que en algún momento necesitamos hacer ver porque es imposible y también os encontráis de alguna manera con temas tabú o que no podéis tocar, como es el tema de los menores, ¿no? En mi caso, yo puedo hablar como abuela de uno de esos menores. A mí me ayudasteis mucho en un momento, ¿no? Como tú decías antes y nombrabas, ¿no? Ana Rosa. Yo acudí a Ana Rosa, a la señora de Antena 3. Creo que toqué a todos. También, por supuesto, a las administraciones, ¿vale? A mí me ayudaron los periodistas locales y estoy muy agradecida a todos los y todas las... debo decir que eran todas, no sé por qué, fueron todas. ¿Casualidad? Sí, fueron todas. Eran siempre mujeres las que sacaban la noticia y me quedo con una cosa que os voy a comentar. Cuando a mí en el último momento
la Administración decidió tomar medidas en el asunto, por fin, tarde, mal y arrastro, como suele ser. Me dijeron una cosa muy significativa, ¿eh? Ahora ya vale de tocar las redes sociales y ahora ya vale de que la noticia salga en prensa. Creo que eso ya dice mucho, ¿no? O sea, molestaba. Hay ciertas cosas que molesta que obviamente salgan publicadas, sobre todo cuando se tocan puntos que no deben. Yo creo que son temas que a lo mejor no se deben hablar, ¿no? Yo creo que en ese sentido, y te quiero preguntar, de todas esas historias que tú cuentas, de todas esas historias personales, ¿te has encontrado alguna en la que tus jefes te han dicho de esto no, María? No me encontré demasiadas, pero, y a lo mejor está aquí una persona que seguro que está pensando, porque me dijo que iba a venir, que seguro que está pensando, pues recientemente te dijeron bueno, que no, y efectivamente. No me encuentro demasiadas trabas porque aprendí a hacer subterfugios. Quiero decir, no puedes plantear las cosas muchas veces de la manera que tú quisieses porque sabes que te vas a encontrar con un muro. Pero el que hace la ley hace la trampa siempre, ¿no? Entonces esto sí que te lo da la experiencia. Tienes la imaginación como para meterlo de otra manera, ¿no? Y te lo cuento de otra manera y tal. Entonces no tengo demasiados problemas para contar historias, pues por ejemplo, como recientemente, pues voy a contar una, pues recientemente salieron en el periódico, escrito por mí, varias personas que tenían unos problemas grandísimos porque este tema terrible que nos está pasando, que es que no somos capaces de cuidar a nuestros mayores, y tenían unos problemas tremendos con la ley de dependencia porque no avanzaban sus casos, no les daban ayudas, tal, no sé qué, y casualidad, por supuesto, salieron en el periódico y tienen solucionados sus casos, ¿no? Bueno, pues quizás si lo planteo de otra manera igual no pudiese escribirlo, pero tal y como lo planteé, pues escribió. Sí que es verdad que a veces ocurren cosas y sí hay temas que son, pues por cuestiones editoriales no gustan y lo dije antes. Pues una de las medidas que tomo, que puede parecer que no tiene mucha importancia, pero os aseguro que sí la tiene en el periodismo y es no firmar. No le gusta nada a los jefes que no firmes porque se sabe perfectamente por qué no firmas, ¿no? Cuando tú normalmente firmas todo, entonces esa medida sí la tomo, ¿no? A veces sí ocurre, a veces no que te censuren, que te digan por aquí no son tan bestias, no. Es una censura mucho más civilina, ¿no? Bueno, podríamos cambiar el titular, digamos que no exactamente así. Entonces, claro, yo como tengo este vicio de protestar todo el rato, si me cambias el titular no lo voy a firmar. Entonces, bueno, pues negociamos, tal, no sé qué, y bueno, a veces sí que no voy a ir aquí de guay y decir que no cambio titulares, sí, por supuesto, y a veces hay censuras y a veces sí que es verdad que hay toques de las administraciones. Tampoco os creáis que es una cosa... yo creo que la gente en general cree que hay más censura de la que existe realmente. Tampoco es todos los días y a todas las horas. No me encontré... también puede ser que muchas veces ejerzamos ya la autocensura. Vale, ya sabes que hay cosas que... Pero yo, más que autocensurarme, soy, ya digo, de buscar subterfugios y de contarlo de otra manera y de, bueno, te lo voy a endulzar con una historia humana, tal, no sé qué, pero a la vez te estoy contando que este señor está ahí en su casa y no tiene quien lo cuide porque la administración no está respondiendo, ¿no? Entonces, al final lo que consigues es que esa historia se lea muchísimo y que todo el mundo sepa lo que está pasando con la dependencia, aunque tú no hayas puesto un titular de hay 7.800 dependientes que no tienen tal. Entonces, bueno, son formas distintas de denunciar las cosas. No sé si te contesté. Muchas gracias. ¿Hay tiempo? Sí. Bueno, María, enhorabuena, ¿eh? Gracias, qué maravilla, qué buen rato nos has hecho pasar y cuánto me has hecho pensar. Y un par de consideraciones solo también para enlazar las sesiones de ayer y lo que creo que va a venir a continuación a partir de cosas que has contado. Subrayar el tema de la precariedad laboral y de lo difícil que es trabajar en esas condiciones, que son las condiciones además habituales, en los medios generalistas al menos, de tamaño mediano.
Y claro, esto guarda algún tipo de relación, creo, con el tipo de periodismo que se hace ahora, que es un periodismo conectado todo el tiempo, por lo menos hasta hace no mucho, con las redes sociales, de tal manera que las historias que se cuentan tienen un origen en las redes, no son como las que escribes tú, sino otra cosa distinta, y además esas historias contadas a partir de las redes sociales o este periodismo de redes sociales, o sea, haciendo periodismo a las redes, para que además todo aquello acabe en las teles. Efectivamente. Y entonces es este ecosistema extraño en el que nos estamos moviendo, donde perdemos completamente el vínculo con la sociedad, y hay una opinión, que por la parte que me toca es lo que a mí más me interesa, centrada en debates desconectados de las vidas reales de la gente. Y eso genera estas disonancias cognitivas extrañas de gente votando en contra de sus propios intereses, porque en realidad no saben interpretar su propia realidad, porque no tienen las narrativas que les permiten comprender en qué mundo están, y creen que están en las redes y que lo que les pasa es lo que las redes y Ana Rosa les dice que les pasa. O sea, el fenómeno ocupación obedece claramente a esta forma de moverse la información, ¿no? Entonces me gustaría que dijeras algo a este respecto, simplemente que empecemos a reflexionar todas un poco sobre esta cuestión, ¿no? Efectivamente, es que al final es un ecosistema... Gracias. Gracias a ti, Noelia. Al final es un ecosistema, el periodismo hecho en base a las redes sociales, que yo, vuelvo a decirlo, defiendo totalmente, que ese no es el periodismo que quieren hacer la gran mayoría de los periodistas, es el que les están obligando a hacer, ¿vale? Me enfadé muchísimo en un... Bueno, muchísimo, no tanto, me enfadé. Me invitaron a participar en una mesa en la que estaba una periodista conocida, reconocida, escritora, a la que yo leo muchísimo, estaba Nieves con Costrina, y Nieves habló muy mal de los periodistas en general, y a mí me dolió mucho, me sentí muy aludida, aunque no hablaba prácticamente de mí, pero me sentí muy aludida, porque ella ponía allí unos ejemplos que sí eran muy graciosos de cómo los periodistas íbamos copiándonos unos a otros por lo que veíamos en las redes sociales y jiji, jaja, qué malos éramos y qué tontos éramos todos. Vale, y yo entonces le dije, Nieves, desde tu posición, de verdad, ¿tú crees que a los periodistas les gusta hacer esto? ¿Qué hay detrás de esto? Mirémoslo, por favor. ¿Cuántos periodistas hacen periodismo de redes sociales porque les gusta? ¿A cuántos periodistas les gusta escribir de las tonterías que hace María Pombo, por favor? Perdóname, es que no existen. Perdóname un momento, es que yo me estoy viniendo también un poco arriba. Bien. Lumen. No, hay una cosa que me molesta mucho y que tú has contado muy bien, que es en este ecosistema en el que nos movemos, que haya compañeras y compañeros en posiciones de muchísimo privilegio, diciéndonos a los demás cómo habría que hacer las cosas, sin entender que los demás hacemos lo que podemos en una situación de precariedad mucho mayor que la de ellas, mucho mayor. Eso es lo que me duele. Y esto que me cuentas es que ayer, por ejemplo, me quedé flipadísima, antes de ayer, viniendo, cuando estaba esperando en el aeropuerto para tomar el avión, una compañera de un medio muy grande, del grupo mediático más grande que hay en España, me escribió unos WhatsApp. Qué sutil eres, no como yo diciendo nombres. No, por favor, pero tú sabes más cuál arriba. es. Me escribe unos WhatsApps y esto me pasa igual que te pasa a ti, diciéndome, necesitaría para una tertulia una persona con esta y esta y esta característica. ¿Tienes a alguien así en el radar? Mi trabajo. Claro. Mi trabajo. Digo, hombre, ni contesté. Pero que nos demos cuenta de también cómo toda esta precariedad y estas dinámicas tan chungas en las que estamos nos hace trabajar de una manera que es, terrible. O sea, hace cosa de 3 meses, atención, hace cosa de 3 meses... Yo diré que eso me pasa también a mí. Claro. Por productores y cadenas super progres, que reparten la etiqueta de progres. Sí. Aquí no hay, cité a Ana Rosa, pero es que puedo citar a los de La Sexta, a todos. Pero cuidado, mira, hace 3 meses, prometo que acabo ya, pero hace 3 meses me pasó algo increíble. O sea, me llamó el dueño de una bocatería de Pontevedra, al que yo entrevisté un día, un tío encantador, con una historia magnífica, por cierto, Bocatería Trix, el dueño es maravilloso. Además, ahora siempre quiere invitarme a bocadillos. Así estamos. Me llama y me dice, María, mira, perdona que te molestes, que me pasó una cosa, claro, te llamo, yo no sabía qué hacer y tal, no sé qué. Te llamo porque es que me llamaron de Telecinco
porque como me entrevistaste, me dicen que no les contestas por Twitter, ni por Instagram, ni por no sé qué, la madre que los parió, y me dicen si te puedo localizar, porque es que quieren preguntarte una cosa. O sea, llamaron a una bocatería de Pontevedra. Si tú tienes imaginación para llamar a una bocatería, por favor, ¿cómo no vas a poder localizar a quien quieras? Es que no puede ser, o sea... no, estamos centrando mal el tiro. Pero lo están centrando mal, ojo, insisto, los medios de comunicación, las empresas periodísticas, los de arriba. Esto no viene de abajo, viene de arriba, señores. Entonces, por favor, que por cierto, son todos señores prácticamente. Vale, entonces, por favor, centrémonos. Voy a acabar, pero antes de acabar, solo una cosa, por favor. Muchísimas gracias, no lo dije antes, a la Diputación de Pontevedra y al Concello de Pontevedra por apoyar estas iniciativas que me parecen justísimas y necesarias. Y no solo quiero darles las gracias a las instituciones en sí, quiero dar las gracias concretamente a Sandra Bastos, que está aquí, a diputada, e as concelleiras que están aquí, Anabel e Eva Villaverde. Encántame que as mulleres de diferentes ideoloxías non só vos poñades de acordo, que é o mínimo para organizar cousas, sino que vayades a cenar e a comer xuntas e falemos como personas intelixentes que somos. Gracias. Adiós. Me he ido.